Yo creo que expulsa da Vitoria, pero un pouco raro, ¿no? Porque en algún momento, sobre todo en el inicio da segunda parte, 15, 20 minutos hasta el tercer gol, pues estaban Sí. Aculando en el área, ¿no? Sí, a ver, primero nos adelantamos en el marcador de esos dos goles, pues bueno, creo que de alguna manera sí que hicieron justicia a lo que se llevaba visto, pero bueno, el gol de ellos, que casi fue la primera llegada también que tuvieron, que a raíz de ahí no acabamos bien el primer tiempo y no empezamos bien el segundo. Creo que la clave, pues bueno, fue el tercer gol, claramente, porque sí que en ese tramo del segundo tiempo el equipo estuvo peor, estuvo defendiendo muy cerca de nuestra área, nos costaba salir. Bueno, creo que ya digo que ese tercer gol pues fue clave, sí. Hoy no estuvo Amputas, entró Jordan, pero claro, Jordan a este nivel es un jugador diferencial. Bueno, lo decía el otro día, te hablaba que la baja de Antas era una baja importante para el equipo, pero que había otros jugadores que iban a entrar, en este caso Jordan, que demostró que está a un nivel óptimo para jugar, hizo un muy buen partido y muy contentos, ¿no? Se van sumando jugadores, muy contento, pues bueno, por los que salieron después, sobre todo Quique, que tuvo que salir, bueno, pues como más de improviso, en una situación complicada, y estuvo fenomenal, muy contento. ¿Qué le pasó a Soto? Bueno, tiene ahí en el aductor, notó ahí que se le iba cargando, bueno, es por precaución, creemos que no es nada importante, pero bueno, por precaución, sobre todo por cómo estaba el campo, pues decidimos que bueno, cambiarlo. Michel, nunha porcentaxe de 0 a 100, levas dous partidos, o 100% é obviamente o equipo que quere Míchel Alonso, en que punto estamos agora mesmo? Bueno, a ver, estamos primeiro contentos porque, bueno, agora do que se trataba era de facer puntos. O equipo penso que vaise encontrando, penso, bueno, gustaríame que chegue a un nivel físico máis óptimo do que a mí me gusta para, bueno, pois poder en momentos do partido defender máis preto a portería contraria, pero bueno, agora mismo somos resultadistas. En estos dos partidos se trataba de puntuar, de facer puntos, que os xogadores vayan ganando confianza e, bueno, o resto vai chegar. Falabas de como rematou o equipo a primeira metade, prácticamente pedindo a hora. Era obvio tamén que Valladolid Promesas é un bo equipo, xogadores como Ibopé. Temías que en algún momento, cando vos meten o 2-1, tal e como estaba o equipo, que apareceran fantasmas, que o equipo dubidara, comezara a dubidar, ou estabas tranquilo? Bueno, estamos superando eso, non? No senso, o outro día nos marcan un gol moi pronto, no minuto 3, o equipo reaccionou ben, conseguiu remontar, e bueno, hoxe, eu cando íbamos 2-0 tiña pensado no vestiario decir que, bueno, que o 2-0 é un resultado perigoso e xa non me fixo falta. Ese gol axudoume para, bueno, xa estaban avisados, non tiven nin que falar, non? Entón, bueno, penso que o equipo soubo pasar esos momentos xuntos que estivemos, pois bueno, que decía antes, un pouco máis metidos atrás do que me gustaría, pero bueno, penso que sufrimos relativamente, metimos ese terceiro gol que, bueno, que lle dou moito valor, e bueno, a partir de aí sí penso que estivo o partido controlado. La opción de Jaime Santos en la derecha fue algo puntual, ¿qué buscabais ahí un poco? ¿Más control, más en la salida de balón? Bueno, te buscaba un xogador para xogar nesa posición de carrilero. Estiven probando con el, penso que non xogou nunca aí, pero bueno, o que vin pola semana gustoume. Bueno, tanto en ataque, o que podía aportar ofensivamente como defensivamente, que bueno, en donde podería haber máis dúbidas, que bueno, decidín estamos pa eso, tomar decisións, e decidín que era a mellor opción para xogar aí, e bueno, e sin máis. Y sorprendió un poco que Caballero no llegó ni a jugar, aunque calentó un rato. ¿Fue por pura cuestión táctica ou tuvo algo? Unha decisión, o sea, non estaba para xogar, e bueno, foi decisión técnica, e bueno, o que decía antes, están todos os xogadores, os que entraron pois en boa disposición, Pe Caballé pois tamén, sabemos que está en disposición de poder xogar, pero bueno, hoxe foi unha decisión técnica, nada máis. Y en el aspecto defensivo, que ofensivamente otra vez cuatro goles, pero defensivamente, ¿cómo valora el partido? Porque había que mejorar, ya lo decía, que el Valladolid al final se queda con tres. Esta vez es engañoso porque hay minutos que en la segunda parte está más cerca del Valladolid que marcar, pero realmente marcan el primer tiro minuto 45. ¿Cómo valora al final el aspecto defensivo del juego? Bueno, temos que mellorar. Penso que hoxe estivemos mellor que outro día. Parte do proceso, pero bueno, teño que ver o partido repetido, pero penso que foi máis sensación que perigo real. É a miña sensación. Agora, nesos momentos sí que hubo centros laterais que concedimos, pero bueno, penso que foi máis a sensación que ocasións reais deles. ¿Y cómo ha vivido lo que es su debut en el Vero Boquete? ¿Cómo se ha sentido con la grada? Bueno, a ver, moi contento, pedía que a xente apoyara, o fixeron. Bueno, a verdad que un debut que houbera firmado, tiven que mollarme un pouco, prefería que fixera sol, pero estiven abrigado e contento, moi contento, porque nos facía moita falta volver a gañar, bueno, ahora pensando xa na Copa.